Ritmo das ondas na praia, brillo de prata no mar, raios de sol nos teus ollos, eu ollei o teu ollar. Unha gaivota danzaba, facendo circos no ar. Autoridades, premiados, señoras e señores, amigos e amigas. Un placer, como lles decía hai escasos segundos, encontrármonos neste fermoso patio de armas entre pedras centenarias deste castelo, deste fermoso castelo de Soutomaior, que desde o século XII viron pasar por diante deles sucesos tan importantes como a revolta irmandiña ou as loitas de poder de Pedro Madruga, señor destas terras, que o converteu no epicentro da actividade política durante o século XV. Ou xa no século XIX, de máis dunha muller moi interesante para estudiar, que nace neste castelo, María Viñals, a Marquesa Roja, unha muller culta e comprometida cunha causa da que aínda hoxe falamos moito, a causa da igualdade para visibilizar as mulleres que vivían naqueles momentos nunha sociedade patriarcal na que os homes exercían a autoridade e as mulleres a dependencia como forma habitual de socialización. Estamos, pois, nun espazo que nos acolle hoxe, que conforma parte da historia de Galicia, da nosa historia, e que a Diputación Provincial de Pontevedra recuperou no ano 1982 para que todos e todas poidamos hoxe disfrutar deste entorno tan privilexiado. Quero presentarles agora as persoas que conforman a presidencia deste acto. Don Manuel Lourenzo Sabral, alcalde de Soutomaior, que nos acolle aquí desde hai tantos anos. Don Jorge Cubela López, deputado de Cultura e Xuventude en representación da Deputación Provincial de Pontevedra. Dona Lara Meneses Álvarez, directora xeral de Xuventude, como poden observar, da Consellería de Cultura e Lingua da Xunta de Galicia. Dona Diana González Domínguez, membro do xurado desta edición, e don Xosé González Martínez, presidente da Fundación Lois Peñanovo. Grazas a todos pola súa presenza. Por seguir coa tradición, iniciaremos o acto con música. Contamos coa presenza este ano de Carolina Rubirosa, unha compositora galega de ampla traxectoria e recoñecido prestixio, que está acompañada polo mestre guitarrista Rafael Otero. Ela fica sozinha na manhã. Quem pudiera volver a namorar. Ela tem o coração tão lindo, cansada de esperar, pra não ficar sozinha nunca mais. Ela vai passear
Os premios Peñanovo cumpren 28 anos. Unha idade que non é pouca e que merece a pena que se faga unha reflexión máis ou menos profunda. Quen somos, onde queremos ir e cal é a nosa aportación na defensa do patrimonio lingüístico e cultural desta terra, do noso país. Porque non é doado manterse fiel ao compromiso adquirido hai moitos anos de promover o uso do galego en diferentes ámbitos da sociedade, tal e como establece o Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia no ano 2004. E vémolo a cotío, unha sociedade na que impera o individualismo e onde os valores esenciais se dilúen entre o consumo e a globalidade, falar de defensa da lingua galega e da identidade propia ten moito de esforzo persoal e actitude militante. Por iso estamos convencidos de que é necesario seguir con estas arelas nas que andamos metidos, porque este proceso de recoñecemento o labor das persoas ou colectivos que procuran con seu traballo un compromiso é fundamental para manter e para que a nosa lingua siga existindo. Porque, como argumentaba Lois Peñanovo nun discurso pronunciado no ano 1917, os galegos temos un idioma que, por riba de todo, é o medio natural de expresión dos nosos valores propios, dos sentimentos internos, dos amores e das grandezas, e avergoñarse de falalo é avergoñarse de quen somos. Por iso, falar galego é o noso gran argumento, e por iso seguimos andando este camiño coa vontade de todas e todas, porque o peor galego é aquel que non se fala. Escoitamos novamente música, desta volta, o teu camiñar. O vento contoume que habeu saír cuberta da néboa do mes de abril, a erva molla os pés e cura a alma. A choiva lembroume que habeu fuxir, fundida nun laio do río gris, a néboa molla a pel e cura a alma. Camiño teu carón, Non deixes de cantar, e o medo vai quedando atrás. respiro teu carón, Non deixes de soñar, eu seguirei teu camiñar. A noite cubreunos co seu tapiz, o día guiounos no seu latir. Suxeita a miña man, imos chegando. camiño teu carón, Non deixes de cantar, eu seguirei teu camiñar. Don Xosé González Martínez, presidente dos premios Lois Peñanovo, no seu discurso de benvida abogou pola necesidade de ser galeguistas a tempo completo, afondando na obriga individual de cada quen na defensa dos valores identitarios. Señores e señora premiada, miñas donas e meus señores. Esta era unha frase moi acaída que pronunciaban os da Irmandades da Fala e os da Xeración Nos, que tanto nos gustaban algúns cando nos introducimos no galeguismo. Miñas donas e meus señores. A miña intervención neste acto xustifícase pola miña condición de presidente da fundación que o convoca. Despois desta brillante introducción feita por Carme Vaquero, a min pouco máis me queda que dicir que agradecerlle a presenza neste patio de armas do histórico Castelo de Soutomaior. Os méritos dos premiados constan na acta que se vai ler a continuación, mais tamén nas louas que van facer outros compañeiros deles. Mas como non quixera abandonar o atril sen decir algo máis, engadirei que os premiados representan perfectamente ese espírito de galeguismo consciente
que hoxe celebramos e ao que apelamos. Un galeguismo galeguizante que todos os tres galardoados acreditan que a súa obra constante a prol do ideario que queremos enxalzar aquí hoxe. Porque galeguizar é o verbo que conxugan todos os premiados. Porque nesta tarefa temos que estar todos actuando na mesma dirección. Se non somos rexios, acabaremos engolidos pola lingua dominante. Lingua que utiliza medios civilinos para que renunciemos á nosa coa argallada de que hai que ser ben educados cando outros falan castelán. Nós temos que ceder e pasar a ese idioma. Quen non se decatou de algo que acontece a cotío? Reparen nisto. Están dúas ou máis persoas falando en galego. Incorpórase un novo grupo falando en castelán e cambian as tornas. A tertulia será a partir dese momento no idioma do incorporado, se fala castelán. Esa é a capacidade que ten o castelán, o poder que ten, e esa é a debilidade que ten o galego. A xente ten por costume entender que falar galego constantemente pode ser motivo de mala educación, de imposición del gallego. Pero eso non o din respecto dos que falan en castelán. Os que falan en castelán nunca son mal educados. Son educados de seu. O meu querido amigo Xosé Xoán Barreiro Prado, magistrado presidente da sección segunda da Audiencia Provincial de Pontevedra, que, por certo, pillas ao bo, cando alguén nunha vista oral o interpela, dicíndolle: señoría, yo non soy gallego hablante, con clara intención de que renuncie ao uso da lingua galega, lingua que é habitual nel nas actividades procesuais. El retrúcalles con este argumento que me parece ocorrente, a par de que disuasorio. Pero vostede é galego escoitante, non si? E esa persona non lle queda máis remedio que dicir: sí, señoría. Pois entón, dille Barreiro Prado, vostede exprésese en castelán, pero non me impida a min falar en galego, que é o meu idioma. Isto creo que é algo que podíamos decir todos os días nas tertulias que temos, cando nos falan castelán, que non nos combinen a falar nese idioma, pero que ás veces a solicitude non é coloquial, é procesual, deixase constancia dela en escritos, en recursos de queixa. Isto ocorreulle tamén moi recentemente ao magistrado da Irmandade Xurídica Galega, titular dun dos xulgados do Social de Vigo, don Alejandro Couselo, cando unha das partes nun xuízo lle solicitaba que impedise a outra falar en galego para non ser vítima de indefensión xurídica. O magistrado ditou unha providencia cun argumento contundente. Eu, como xuíz, non lle podo impedir a ninguén que se exprese en sede xudicial en calquera das linguas cooficiais elixidas. Don Antía González Álvarez, membro da Irmandade Xurídica Galega, formou parte do xurado e foi a encargada de dar lectura á acta de concesión dos premios. Acordan conceder os premios nesta edición a ao Concello de Carballo, polo seu desenvolvemento nunha política lingüística dirixida ao fomento do uso do galego nun concello cunha poboación de máis de 30.000 habitantes, no que existe unha porcentaxe nada desprezable de inmigrantes, fomentando deste xeito a cohesión lingüística na cidadanía. A dona María Jesús Lago Vilaboa, xefa de Servizo de Traballo Social do Sergas, na área sanitaria de Vigo, polo seu compromiso coa contorna e realidade da súa comunidade, sendo un referente no eido social como militante activa na xustiza social e os dereitos das persoas, pioneira defensora do uso galego no ámbito sanitario como unha forma de achegarse á cidadanía respectando os valores identitarios do país. Carlos Pajares Vales, doutor en Física e catedrático da USC, que foi o primeiro reitor democrático da Universidade de Santiago de Compostela durante o período 1985 e 1990, creándose grazas ao seu traballo do uso da lingua galega, grazas ao seu traballo as 3 universidades que existen na actualidade nas que introduciu cambios sustanciais como o fomento do uso da lingua galega no eido universitario.
Os premiados deste ano, tal como se dixo xa aquí e se vai a volver a decir, representan a tres sectores ben diferenciados da sociedade galega. Unha institución, o Concello de Carballo, que desde hai máis de 20 anos fai unha política lingüística dirixida ao fomento e uso da lingua galega tanto na cidadanía como entre os seus propios traballadores e traballadoras. Unha traballadora social, dona María Jesús Lago Vilaboa, que desenvolve a súa profesión en galego, nun ámbito non que non abundan eses exemplos, o ámbito da sanidade, promovendo que a sociedade sexa cada vez máis xusta e igualitaria. E un científico, don Carlos Pajares Vales, que foi o primeiro reitor democrático da Universidade de Santiago de Compostela e promoveu que o galego entrase na universidade, tal e como decía Xosé. Velaí como a nosa lingua é unha lingua válida para todo e para todos, porque usándoa en diferentes estamentos sociais provócase esa visión tan importante que a prestixia diante da sociedade. Iso é o fundamental, que o valor, o prestixio do galego sexa observado por todos. Antón Piñeiro Feijóo é xestor cultural do Concello de Celanova e escritor. Promotor de múltiples actividades culturais, formou parte do xurado desta edición e el agora toma a palabra. Carmen suxeriume, cando falamos do acto, de que fixera unha pequena reflexión alrededor do que ela antes xa falou sobre o que significa o Premio Peñanovo, os obxectivos que ten dende hai 28 anos. Bueno, puxenme a escribir e saiume un remedo dun conto o que lle vou dar lectura e que espero que vostedes compartan comigo ao final. Titúlase Hai agora 25 anos. Hai agora 25 anos, tal día como a hoxe, a Antonio, chamémoslle así, como adoitamos dicir, xa non lle torcían as pernas. Levaba algo máis dunha década desempeñando unha actividade laboral que naquel mesmo intre estaba sendo públicamente recoñecida e valorada nun espacio tan simbólico como este casal de Pedro Madruga, en un contexto cultural e lingüístico felizmente galeguizado, destinado a apuntalar os alicerces que nos definen como galegos e a enaltecer as nosas obrigas como, na maioría dos casos que naquele momento estaban aquí, traballadores públicos ao servicio do corpo social é dicir, do país, o que nos debemos. Antonio estaba sentado, era arriba o acto aquel día, estaba sentado nun segundo plano, nunha cadeira calquera desas que vostedes ocupan agora, anónimo e silandeiro, mentre o representante político, é dicir, o alcalde do seu concello, recibía formalmente en lógica representación da institución, como se vai facer o de Carballo, a placa que referendaba o recoñecemento acordado pola Fundación Peñanovo. Mentre iso acontecía, el reflexionaba alrededor das palabras que acababa de pronunciar Carme, que daquela era a secretaria do xurado, e que dun xeito resumido decían: pola utilización da lingua galega en todos os ámbitos da vida administrativa e en todas as comunicacións, tanto escritas como orais, alén de polo esforzo realizado para a recuperación da identidade cultural do seu entorno, promovendo actividades de actualización de figuras históricas, pasado medieval, recuperación do patrimonio, etc. Unha actividade cultural e lingüística esta que fai que o Concello proxecte sobre a sociedade un sentido positivo cara a nosa lingua. Reflexionaba alrededor do seu significado e, sobre todo, do contrato que nese mesmo intre estaba a reafirmar consigo mesmo e co seu futuro. Pensou en que tiñan que colocar a placa na entrada do Concello e cada día que pasase ao seu carón faría votos de compromiso, fidelidade e coherencia co proceso de galeguización do seu concello. Iso ata o derradeiro día da súa etapa laboral. Daquela andaba polos 40 anos e, aínda que xa non lle torcían as pernas máis do que xa as tiña tortas, camillaba con ollos moi abertos por vieiros de aprendizaxe sobre quen eran, que significaron para a historia de Galicia e que foi o que fixeron polo noso país nomes como Lois Peñanovo,
nun contexto sociopolítico moito máis complexo, incluso perigoso para as súas propias vidas, daquel no que el viña desenvolvendo o seu traballo. Estaba coñecendo xente, moita xente comprometida cos mesmos valores nos que el mesmo cría, e sentíase ben porque vía que non estaba só e que a parroquia era agarimosa. Don Xosé María Lema Suárez, escritor, historiador e etnógrafo, foi o encargado de facer a louba do Concello de Carballo. Había anos que non se premiaba neste certame a un concello, o último fora o Concello de Brión en 2016, e por iso o xurado pensou que saía sendo hora. E pensamos, escollemos Carballo. En primeiro lugar, polos seus propios méritos, a prol da lingua, tentaremos resumir, pero tamén pola importancia dun concello de máis de 31.000 habitantes, como xa dixo Carme, capital da comarca de Bergantiños e porta de entrada á rexión xeográfica non comarca, como ten dito, coñecida como Costa da Morte. En número de habitantes, Carballo ocupa o 12º lugar dos concellos galegos, despois das 7 cidades, dos municipios de Narón, Vilagarcía, Oleiros e Arteixo. Aínda que durante o mandato do alcalde anterior, se usted decirlo, Manuel Varela Rei do PP, xa se usaba institucionalmente e se promovía o noso idioma, o certo é que a partir da entrada de Evencio Ferrero do BNG en 2003 o uso e promoción viuse incrementado ao 100%. O Concello mantivo desde, polo menos, 2004, un activo servizo de normalización lingüística dirixido primeiro por Nel Vidal e agora por Carme Pereiro e Cristina Abelleira. É xusto citar estes traballadores municipais porque boa parte das iniciativas tamén xurdiron deles. É moi importante este cargo dentro dos concellos. En 2004 convocouse un concurso de artigos normalizadores aberto a toda Galicia que se mantivo ata 2018. Foron 15 edicións con moito éxito. En 2006 promouse a campaña como Meus mellores desexos, dirixido aos hosteleiros, comerciantes, entre o deporte, etc. En 2016 iniciouse unha campaña para promover o uso do galego nas redes sociais xunto ao Concello de Mazaricos, outro concello que sempre podía ser premiado, ou Creative Commons para utilizar o galego sen límites, moi completo. Desde 2013 hai unha completísima ordenanza para o impulso social da lingua galega, de 12 páxinas, 14 capítulos e innumerables artigos, capítulos como o uso oficial do galego, atención ao público, documentación, etc. Como teño tempo limitado, hai que saltar. Entre as múltiples actividades que se desenvolven actualmente, salientamos que as redes sociais, bueno, non é único, son en galego, teñen bastante difusión, pero a maioría dos comentarios dos cidadáns tamén son en galego. Eso é interesante. Tamén un sitio web con noticias, información, etc. Participación activa no curso de dinamización lingüística que organiza a Universidade da Coruña, en cada edición centrado nun tema diferente. Deste curso saíron iniciativas como Apego a youtubeiros e youtubeiras. Apego ten neste momento 350 familias inscritas e un completísimo programa de actividades de socialización galego dun xeito moi transversal. Outra entre as novas iniciativas está en Reguéifate, Escola de Regueifa de Carballo. Hai que dicir que Bergantiños é a capital mundial da regueifa. Esas poesías repentistas, esas poesías de cántica de desafío, diríamos portugueses. Outro certame de contos humorísticos, o Xestal, que era natural de Carballo, que na época da ditadura facía teatro e contos en galego. Outro Poetizando en Carballo, clubs de lectura, xornadas de microtoponimia, etc. Don Manuel Lourenzo Sobral, alcalde do Concello de Soutomaior, entregou o premio ao alcalde do Concello de Carballo, don Evencio Ferrero Rodríguez, quen o recibiu en nome de todo o pobo de Carballo, reivindicando o traballo tanto de anteriores rexedores municipais como da cidadanía e do persoal da propia administración pública. Xa que se falou aquí de inmigración e que se falou de mocidade e de nenos, dúas anécdotas para unha reflexión, ou para varias reflexións. Hai menos dun mes
en Carballo celebrouse un torneo de fútbol alevín. Entre os equipos convidados estaba o Athletic de Bilbao. Era curioso ver como as nais, en este caso había que decirlo, porque casi sempre son, non sei por que chaman asambleas de pais ou cosas desas, porque despois sempre son as nais as que van a reunións, pero bueno, en este caso as nais, entre elas, non falaban euskera, pero cando se dirixían os nenos para animalos, solo se dirixían en euskera. Solo. Había tamén un equipo galego, non de Carballo, que entre eles solo falaban en galego, e cando se dirixían os seus fillos, os seus familiares, os nenos que estaban xogando, nunca se dirixían en galego. Eso é a realidade que temos en este momento. Pero xa que se fala de que Carballo é un pobo que recibe a moitos emigrantes, unha anécdota que foi un auténtico sucedido. En un programa de televisión española que se loaba a pataca mal chamada de Coristanco, que sempre é a pataca de Bergantiños, cando facían entrevista a todas as persoas que formaban parte de aquel programa e que eran nativos galegos, pois, claro, como é un programa de televisión española, falaban no idioma que lle correspondía. Pero entrevistaron a un senegalés que estaba ali apañando patacas, estaba traballando, apañando patacas, e o senegalés contestou en galego. E o entrevistador quedou moi sorprendido e dixo, bueno, pero usted, sendo de Senegal, como é que fala en galego? E dixo, é que eu vivo en Carballo. Bueno, pois... Pois xa que se fala de moitos ingredientes para facer esa salsa maravillosa que nos leve a todos, a nós o que nos gustaría é que se sementara moitas landras. É que esas landras haxa moitos carballos, non só porque sea o nome do noso pobo, senón porque temos un compromiso co idioma, temos un compromiso con este país. E é verdade, como ben dixo Xosé María, que isto non nace no ano 2003. O compromiso de Carballo nace moitos anos atrás. E aí pasaron alcaldes de distintas ideoloxías e todos con un compromiso certo co idioma que nos é propio. En lembranza de todas as persoas que conformaron este pobo, en lembranza de todas as persoas que lle queren a este pobo, eu digo que recibamos aquelas persoas que se queiran integrar e que, como este senegalés decía que se sinto orgulloso de vivir en Carballo e de falar en galego, pois non renunciemos ao que nos identifica. Xa ten dito todos os históricos galeguistas, pero eu creo que agora temos que ser tamén moi pragmáticos. E temos que afondar no corazón dos sentimentos e saber que eses sentimentos nos levan a afondar nas raíces. E esas raíces de Carballo, árbore insigna deste noso país, pois que dé moitas landras para que siga habendo moitas persoas que perpetúen este idioma 1000 anos máis. Dona Diana González Domínguez, directora do documental Mulleres na Raya e xuíza honoraria do Couto Mixto, foi a encargada de facer a louba de Dona María Jesús Lago Vilaboa. Como eloxiar a persoa que aínda non se coñece, a María Jesús Lago Vilaboa? Como escribir para coñecer? A Chus, como lle gusta que a chame. Como chegar máis perto de quen é? Mais aló do moito que ten feito no ámbito laboral, que é sabido públicamente, e na súa contorna, que é menos coñecido. Escoitando. Tendo en conta aos outros como ela mesmo fai. E tamén por defecto profesional, porque son contadora de historias. E para contar, primeiro hai que escoitar. Porque tamén somos o que deixamos nos outros e o que os outros nos deixan ver de nós. Para iso hai que ter a capacidade de ver e deixar que outro se vexa.
Pasa pola humildade de recoñecer a necesidade do outro e a xenerosidade de recoñecer as necesidades dese outro e atendelas. Foi isto que vin nas súas pegadas e o que escoitei de quen se a coñece. Este eloxio está escrito a varias mans e ten diferentes voces. A dos que din que teñen a sorte de que fose a súa xefa, compañeira, e a oportunidade de ir máis aló nese coñecemento, a regalía de tela como amiga. O seu é un compromiso constante no eido profesional, nesa área tan grande e tan carente que chamamos o social, que é o de todos, que é ver e facer polos outros. Dar o mellor de nós a pesar das circunstancias, mesmo que non acompañen, arranxando a maneira de dar resposta. Non desistir de ninguén. É iso que fai Chus no seu día a día. Pero hai unha data que merece ser destacada, espero non equivocarme, 19 de agosto de 2005, cando é nomeada secretaria xeral de Benestar da Xunta de Galicia. Unha responsabilidade grandísima, como manifestou en varias ocasións. Asumiu ese reto rodeada dun amplo equipo de traballo, algúns deles sei que están hoxe aquí. Non sen atrancos e con moitos acertos, dando o salto cara a servicios sociais innovadores. Outra data significativa é o 3 de decembro de 2008, cando se publica a Lei de Servicios Sociais de Galicia. Logo dun esforzo de diálogo e un proceso participativo amplo. Nela recollese o seu modo de pensar e facer, moderno, igualitario e globalizador. A hora de establecer un sistema público de servicios sociais, sendo un marco referencial para programas e servizos, aínda vixentes e outros que virían. Deixádeme que mencione algúns porque fan parte das nosas vidas diarias e cambiaron vidas. A creación do Plan Galego de Inclusión Social, a implantación do 065, xantar na casa, persoas maiores en situacións de fragilidade, desenvolvemento da Lei de Autonomía Persoal, dependencia, creación da Axencia do Consorcio Galego de Servicios Sociais, modernización do sistema de residencias, centros residenciais e centros de día, a mellora e ampliación do servicio de axuda a domicilio, a mellora e ampliación do sistema de acollemento familiar. Estas son algunhas referencias. Tamén quero destacar a súa función como xefa de servizo do Traballo Social da Área Sanitaria de Vigo, a primeira traballadora social que é xefa de servicio en Vigo, que puxo e pon en valor a figura do traballador social na saúde, establecendo unha colaboración estreita entre os traballadores sociais da atención primaria e os traballadores sociais no ámbito hospitalario que antes non existía. Polo tanto, unha muller de compromiso, sustentado nos valores e nas súas fortes conviccións que se estenden máis aló do social e do sanitario. Así explícase a súa excelencia profesional, coa persoa. Esa Chus que se foi forxando e que sigue sendo, entendendo que ten que facer a súa parte, a que lle toca, preparándose para iso, destacándose pola súa capacidade de aprendizaxe constante, como é o caso dos cuidados paliativos, ese tránsito difícil ao que tamén se dedicou para facilitalo. Dona Lara Meneses Álvarez, directora xeral de Xuventude en representación da Xunta de Galicia, entregou o premio a Dona María Jesús Lago Vilaboa, xefa de Servizo de Traballo Social da Área Sanitaria de Vigo, por ser pioneira e defensora do uso do galego no ámbito sanitario. O considero este agasallo emocional e o fago extensivo ao colectivo de traballadores sociais, e non só traballadores sociais, sino traballadores do social. Todos aqueles compañeiros e compañeiras que todos os días traballan para mellorar a vida das persoas, tanto no eido sanitario como non sanitario. O traballo social iniciouse no sector sanitario a principios do século XX, cando a sanidade, concretamente a psiquiatría, que é o espazo de traballo no que desenvolvo o meu labor profesional hoxe en día, empezou a entender que só desde a óptica dunha visión conxunta e holística das persoas no seu contexto social podía avanzarse cara a unha mellora dos procesos de enfermidade. Hoxe en día, este contexto avanzou para situarse na abordaxe dos aspectos psicosociais que favorezan a promoción e o mantemento da saúde para garantir o acceso a unha sanidade universal que antepoña as persoas e os seus dereitos ás burocracias deshumanizadoras. Moito se mellorou desde aqueles tempos iniciais, dando paso á presenza do traballo social nos distintos eidos da vida social.
no ámbito empresarial nos anos 70 e 80, nas administracións públicas, nos concellos, nos programas autonómicos, no terceiro sector, nos cárceres, nas cidades e nas vilas. Somos profesionais adicados a promover a xustiza social, a equidade no acceso aos servicios e recursos para que o ascensor social siga funcionando, para que se manteñan alternativas reais para a promoción e participación social da cidadanía. Eu non son máis que unha gota neste Atlántico de compañeiros e compañeiras que, xunto con outros profesionais, conformamos os equipos de traballo e facemos país construindo a malla sobre a que se sosteñen as persoas máis vulnerables, desde o mantemento duns principios de universalidade e normalización social e, sobre todo, desde o compromiso de acadar un maior benestar para o país e para o conxunto de galegos e galegas. Mais isto non sería suficiente se non reflexionáramos sobre o compromiso necesario para minimizar o sufrimento humano, as guerras cercanas e lonxanas que todas nos deben ser próximas, a fame, a situación das mulleres abocadas ao illamento, ao maltrato, ao traballo infantil, ao estigma das persoas con enfermedade mental, en definitiva, a un dos peores sentimentos que é o medo e a desesperación que hoxe en día existe. Decía Tolstoi que se sintes dor propio é que estás vivo, mais se sintes dor allea é que és humano. Por isto, compre continuar como cidadáns comprometidos perseguindo esta utopía sobre que, como diga Leano nunha conversa, a utopía alónxase cada vez que queres atopala, que a queres atrapar. Cada vez que te queres achegar a ela, a utopía sirve, pois, para camiñar. Remato xa dando as gracias ás miñas mestras. Hoxe está aquí unha delas, María Jesús Alonso, Pili Fernández, que non está, pero seguro que lle encantaría estar e que todas temos no noso corazón, por terme aprendido os valores do meu traballo, da miña profesión e a manifestar un profundo amor polo meu traballo diario, pola miña profesión como traballadora social. Remato dando as gracias a estas mestras e a todos os compañeiros e compañeiras que fun atopando neste camiño e abrindo os brazos a todas as persoas que aínda me quedan por atopar. Moitas gracias aos que hoxe nos quisestes acompañar en este acto fundamental, precioso para min, para toda a miña vida. Moitas gracias. Don Xermán García Cancela, xefe do Servizo de Publicacións do Parlamento de Galicia e Premio Peña Novo na primeira edición, foi o encargado de facer a louba de don Carlos Pajares Vales. A organización destes premios tivo a amabilidade de me incluir no xurado que había distinguido os premiados deste ano, algo que agradezo profundamente e do que me honro. Tivo tamén a amabilidade de nos ofrecer aos membros do xurado un recordatorio dos criterios xerais que habíamos ter en conta para valorarmos as distintas propostas, sempre no cadro dos obxectivos xerais de contribuir ao uso da lingua galega en todos os ámbitos da administración pública. Continuidade no tempo das accións de fomento do galego, obxectivos conseguidos, trascendencia cara aos sectores implicados, novidade das accións, ámbito de incidencia, etc. Entón, Carlos Pajares, galardoado pola unanimidade do xurado, concorren non só este, senón moitos outros méritos que o fan plenamente merecente da distinción. Del poderíamos eloxiar aquí a súa figura de docente e de investigador recoñecida e premiada no mundo enteiro e polo que recibiu múltiples distincións. Unha das últimas, a de Académico de Honra, no ano 22, da Real Academia Galega de Ciencias, que o definiu como un dos científicos galegos máis destacados do último medio século. Antes, e moi resumidamente, doutor honoris causa pola Universidade Técnica de Lisboa, pola Universidade Estatal de San Petersburgo, Premio de Divulgación Científica da Xunta, Medalla de Ouro da Real Sociedade Española de Física e un longuísimo etc. Mais no contexto do que aquí hoxe nos convoca, salientaremos esa outra faceta que o fixo merecente do galardón que, por unanimidade, o xurado decidiu concederlle. Primeiro reitor democrático da Universidade de Santiago de Compostela, unha institución con 500 anos de vida, no período 1985-1990, promoveu cambios profundos na institución e impulsou a elaboración dos primeiros estatutos nos cales se establece a oficialidade do galego como lingua da universidade. En palabras del mesmo, anos máis tarde, o logro máis grande do meu período como reitor foi pasar dunha universidade do século XIX a outra do XX que pudese ser pro XXI. Pretendía abrir a universidade que a xente pudese sair fora, especialmente a comunidade científica. Neste proceso de modernización estaba, evidentemente, o idioma. Sen Galicia hai dúas linguas oficiais,
o galego tiña que estar na universidade. Ou tamén, en palabras del, o noso papel foi facer natural o que podía resultar extraño. O galego daquela falaba ao redor do 70% da poboación. Malia todo, había moito complexo de inferioridade por ser unha lingua labrega e non das clases cultas. Para mudar esta situación, eu vía moi importante que o reitor da universidade falase en galego públicamente. Por lle darmos contexto, non esquezamos que estamos a falar dun período trascendental. A Galicia democrática dotada de autonomía comezaba a asentar as súas institucións propias e a se dotar tamén de importantes ferramentas normativas nas cales incluían as medidas que promovían a incorporación do galego á vida oficial. Foi así como o Parlamento aprobara en 1983 a Lei de Normalización Lingüística, como a Xunta de Galicia empezaba a dar pasos na dirección de facer do galego lingua principal da súa actividade, como o propio Parlamento fixo do galego co tempo o idioma de uso habitual, tanto nos debates como na produción administrativa, como os concellos, con máis ou menos intensidade, comezaban a asumir tamén o protagonismo que lles era propio e que había culminar en 1988 coa promulgación da Lei de Uso do Galego como lingua oficial polas entidades locais. A universidade, por tanto, naquela altura aínda única, estaba tamén chamada a se sumar a ese impulso para lle dar presencia ao idioma no ámbito que lle era propio. Don Jorge Cubela López, deputado provincial de Cultura en representación da Deputación Provincial de Pontevedra, entregou o premio a don Carlos Pajares Vales, científico e investigador emérito do Instituto Galego de Altas Enerxías e ex-reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Todas as miñas palabras van ser de agradecemento. Os méritos que tan xenerosamente me dixeron aquí, a verdade é que son de moita xente. Entón, o meu agradecemento a toda esa xente. Gracias á Fundación Mailo Xurado pola concesión deste recoñecemento. E para min é un gran honor unirme aos nomes dos premiados anteriormente e hoxe en día, escoitando ademais o que fixeron os dous que están sentados aí, a verdade é que para min é un gran honor. Ademais, hai varios amigos meus, algún deles está aquí presente, como Paco Fernández. Paco, esquenceime do teu nome, Fierro, Díaz Fierros. Perdón. Na acta, digamos, da concesión aparecen diversos méritos, pero como dixen antes, todos esos méritos, a verdade é que son compartidos por moita xente. O meu agradecemento a todos eles. Xustamente este ano se cumpren 40 anos que fun elixido reitor da Universidade Compostelana, encabezando un equipo de profesores prestixiosos, cheos de ilusión, dando forma as inquedanzas universitarias que querían que a nosa universidade acadase o nivel das mellores universidades europeas e se comportase como unha delas. Era un obxectivo simple e natural. Aparentemente non era complicado. Sen embargo, non por natural e simple era doado e non exente de dificultades. Tuvimos que rachar incomprensións, intereses e inercias que levaban décadas. Tamén había que romper un aillamento científico en que, sen decatarse, estaban moito dos seus departamentos. Con ese fin foi necesario empezar un proceso en que naturalmente se establecesen as mesmas maneiras de actuar, os mesmos procedementos e o mesmo ambiente que as universidades europeas. Unha liña fundamental e natural era insertarse na sociedade galega. E para elo, o primeiro era fomentar o uso da lingua galega, comenzando polos seus dirixentes, reitor, vicerreitores, decáns
Isto que era de caixón o fixemos naturalmente e sen causar friccións. Para min, isto era obvio e natural, como era natural a internacionalización da universidade para que dende Galicia se aportase o acervo científico e cultural universal. Hai que recoñecer que a aportación de Galicia aos grandes movementos conceptuais científicos na primeira parte, nas dous primeiros tercios do século XX foi moi limitada. Non hai apenas aportacións á mecánica cuántica, á relatividade, o ADN, a estructura do ADN. Se pode decir que os tres, digamos, exemplos dese período, que foron o átomo, o xen e o ordenador, as aportacións galegas foron limitadas. Eu, cando cheguei a Galicia, fixen o que é natural. Eu non sabía galego, aínda que leera algúns dos escritores universais, e foi mercar os magníficos libros que era o galego 1 e o galego 2. Despois apareceu o 3. Para aprender a lingua, o mesmo que eu cando estive noutros países, pois ou ben sabía ou senón o aprendín, pois eu estive en Francia, en Estados Unidos, estive en Cataluña, falei as súas linguas. Non ben como dixo o presidente da fundación, eu o galego o falo, mais non ben, aínda teño que aprender, igual que teño que seguir aprendendo moitas cousas en Galicia. A directora xeral de Xuventude, dona Lara Meneses Álvarez, en nome da Xunta de Galicia, felicitou a iniciativa dos Premios Peñanovo e os premiados porque eles son os que traballan arreo por unha Galicia mellor. Quero, como decía Carme, excusar a presenza do secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, Valentín García, que por motivos persoais non pode estar hoxe aquí, pero estou segura que estaría agradecidísimo e encantado de acompañarnos hoxe neste acto, neste lugar idílico. Hai agora casi 30 anos, neste mesmo espazo emblemático do patio de armas do Castelo de Soutomaior, tiña lugar a primeira edición dos Premios Lois Peñanovo. Transcorreu dende aquel ano memorable de 1995, digo memorable, igual non debería dicilo porque nací no 96, pero pois transcorreu case un cuarto de século, período de tempo no que as persoas creadoras desta felicísima e xa institucionalizada iniciativa non decaeron no seu afán de inspiración galeguista de traballar con intelixencia por unha Galicia amable, luminosa, próspera e congraciada cos seus valores culturais e identitarios, onde a lingua do noso conflúa definitivamente coa modernidade e o progreso. Durante todos estes anos, os membros da Fundación Lois Peñanovo, con Xosé González Martínez á cabeza e outras persoas colaboradoras como Carme Vaquero, estivernos a lembrar que tal aspiración é, sen excepcións, cousa de todos os galegos e galegas e que, polo tanto, únicamente perderá tal condición de aspiración para converterse en realidade visible e palpable co traballo efectivo, voluntarioso, altruísta de persoas, institucións, universidades e empresas. Ingresan na selecta nómina de galardoados con este premio 3 nomes máis, por continuaren o ronsel de Lois Peñanovo na tarefa de estimular a conciencia da galeguidade na cidadanía e nos representantes institucionais. Estamos a premiar hoxe a dúas persoas excepcionais polas súas virtudes e a unha institución exemplar polo seu compromiso público. Unhas e outra pertencen á excepcional estirpe de homes, mulleres e institucións que soñan e traballan por unha Galicia mellor. Como directora xeral de Xuventude, e representando a mocidade galega, quero darvos as grazas aos tres por unha vida sementando para que a lingua galega posúa o status que lle corresponde como lingua propia, como lingua nai. Señoras e señores, esta que estamos a celebrar hoxe constitúe unha festa da palabra viva que latexa nas aulas das universidades, nos traballos de investigación científica, nos centros de saúde e nos hospitais, e na administración local.
En definitiva, no labor diario de persoas e institucións que dan o mellor de sí para que a nosa sociedade sexa máis sabia, máis xusta e máis libre, é dicir, para que Galicia se recoñeza cada vez máis cos seus seculares valores culturais e identitarios. É unha festa, en definitiva, na que todos e todas nos miramos nos modelos de don Carlos Pajares Vales, de dona María Jesús Lago Vilaboa e do excelentísimo Concello de Carballo. 3 modelos nos que mirarse as xeracións máis novas que haberán de continuar construindo o futuro deste país con ilusión, con futuro ilusionado no que a lingua galega terá unha vida vizosa. máis nada e moitas gracias. Pechou o acto en representación do presidente da Deputación Provincial de Pontevedra, don Jorge Cubela López, deputado provincial de Cultura. Carmen, Pepe, noraboa, felicidades polo voso traballo, que moitos coñecemos da vosa generosidade e da vosa capacidade para chamar en calquer momento do día para pedir a colaboración das institucións. Nesta hora, neste día, que estamos aquí neste reconvertido novo centro de peregrinaxe galeguista, estamos a recoñecer a traxectoria, o compromiso coa súa capacidade de promover, de defender e de usar o idioma galego. De 2 persoas e dunha administración pública. De don Carlos, de dona Chus e de don Evencio. Unha institución do municipalismo galego que representa hoxe os seus veciños e o seu povo. Aquí en Soutomaior, neste castelo. Entre a docta asistencia que se atopa aquí, vexo académicos, vexo profesores, vexo asociacións culturais, representantes de fundacións, vexo algún fiscal en situación de xubilación, vexo algún letrado de Pontevedra, en definitiva, persoas que dende os seus ámbitos profesionais cumpren a regra de defender a nosa terra, o noso país, o noso idioma, a nosa lingua, a nosa fala. A Diputación de Pontevedra é unha administración pública que vai a participar da colaboración e do financiamento de calquera iniciativa que teña como primeira máxima principios como os que representan os premios Peña Novo. Unha persoa que foi escritora, abogado, que foi funcionario da escala local, que foi un insigne galeguista, que abriu camiño cunha obra, La Mancomunidade Gallega, que serviu de referencia durante a Segunda República como obra de referencia galeguista sociopolítica para a búsqueda dun encontro de espacio de defensa do noso autogoberno. A Diputación de Pontevedra como entidade local está comprometida co uso do galego. O seu presidente, Luís López Diéguez, é un galegofalante insigne en todas as manifestacións que fai e, polo tanto, quero deixar aquí constancia do seu saúdo, do seu agarimoso saúdo a todos os que estades aquí e, polo tanto, eu como diputado de Cultura síntome moi reconfortado de poder representar a Diputación de Pontevedra que tanto fixo nas distintas etapas políticas que a sucederon polo noso idioma e pola promoción do uso da nosa lingua. Tamén, moitos sabedes os que estades aquí que son alcalde de Cerdedo Cotobade. Eu lanzo a candidatura para que en algún ano os premios Peña Novo recoñezan algunha das máximas posibles que infundamos ao longo desta etapa. Fomos os solicitantes para que se dedicara ás letras galegas no ano 19 a don Antonio Fraguas. Perdimos por un voto ano anterior a nominación para o 18. Aprobamos unha ordenanza que di así: Ordenanza de uso, defensa do idioma galego. Podíamos seguir como estábamos, que non pasaba nada, pero quixemos ter un xesto e dar un paso máis. E como son o último en falar, e o acto pois durou pouco, vou a cumprir o principio de economía da navalla de Ocan e dicirvos que estou encantado de estar aquí. Benvidos, ainda que sexa na despedida, como representante da administración titular do dominio do castelo, e vémonos agora tomando un boviño galego. Saúde e terra, don Xusto Veramendi, onde queiras que esteas, que hoxe estamos aquí varios dos que estivemos pola mañá despedindo, que haxa moitos vos galegos e xenerosos e que nos atopemos en moitos máis sitios para celebrar días como este. Gracias e boas tardes. Galicia, terra nai e señora.